O coronavirus non pode co orgullo de Pontevedra. Os grandes eventos tiveron que cancelarse, pero o seu espírito continúa cun programa diverso. Este ano o que queríamos era facer unha festa moi grande, pero bueno, por os motivos do Covid pois non puido ser. Entonces, pero bueno, non imos a seguir respetando a reivindicación de dereitos da Semana do Orgullo. A pandemia non nos pode calar e temos que seguir reivindicando os dereitos conseguidos, os que nos quedan por conseguir. Eso sí, tendo sempre precaución e tomando todas as medidas tanto sanitarias como de protección para non ter que lamentalo. O rexeitamento á plumofobia será o eixo vertebrador dun programa de actividades lúdicas, reivindicativas e culturais. Este ano o lema da Semana do Orgullo é non á plumofobia, imos encher toda a casa consistorial de plumas, eso sí, sintéticas, imos a encher toda a Pontevedra de plumas para visibilizar a nosa posición á plumofobia. O programa deste ano mantén os vermús de Pinto e Maragota e inclúen contacontos diversos e un San Xoán travesti no gastroespazo do Mercado de Abastos. Contacontos para os nenos, teñen que chamar previamente porque os aforos son limitados e necesitase avisar con antelación, e despois tamén imos a celebrar tamén no espacio gastronómico do mercado, pero máis pola noite, algo máis festivo, que é un festival drag, con baile, música, para animar a xente que este ali tomando algo no mercado. O programa foi presentado esta mañá na Praza da Peregrina, onde estivo aparcada a caravana LGTBI. Este particular vehículo vai acoller unha campaña informativa artellada dende o Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade. Como sabedes, coincidiu a presentación do CIDES coa pandemia, co cal, digamos que unha plaza importante para poder promocionar a CIDES, porque hai moita xente que todavía non sabe que existe este servicio. Levamos traballando toda esta tempada en teletraballo a través de consultas online, pero sí que seguimos e aproveitamos esta oportunidade para poder informar de que existe. Ademais, se alguna persoa ten alguna dúbida, o CIDES vai estar de unha forma móvil, neste caso, para poder informar de calquera cousa que podan precisar, e para eso estamos aquí. Ademais, as prazas de España e Pontevedra vanse decorar a semana que ven cun xardíns especiais con flores que van compoñer a bandeira multicor.